Seguimos falando de incendios, pero ollo que está pasando, porque mirade, 11 lumes, 11 incendios en casas e palleiras de Codosedo en Sarreaus nos últimos 10 anos. E todos, absolutamente todos, intencionados. Os veciños están absolutamente desesperados, din que non dormen nin pola noite. Quen está prendendo estes lumes? Porque din que aproveitan as casas que están baleiras, de xente que non vive ali no pobo, que non vive na vila, para prenderlles lume, pasan as palleiras, pasan as casas e no monte do arredor. É que é incrible, E ollo porque o último incendio ocorreu hai tan só 2 días. Ardeu unha palleira e as lapas chegaron a prender nunha casa que estaba ao carón. Hoxe falamos co alcalde de Codosedo. El dinos que non sabe, dende logo, que é o que está facendo isto ou quenes son os que están facendo isto, pero ten claro que é algo intencionado. Moito ollo porque asegura que en agosto, cando foron as festas, alguén aproveitou que non había medios para prenderlle lume a varias casas e todas á mesma vez. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Hola, buenos días. Somos la Televisión de Galicia, Dora Galega. Carai, canta xente aquí, Canta xente pode vivir aquí en Codosedo? Canta xente pode vivir? Sobre 45 personas. Todo este tema dos incendios, non? Sí. Porque esta semana ardeu unha palleira, non? Ardeu unha palleira e plantou nunha casa. Isto xa é un sin vivir, é unha convivencia con eso que de alguna maneira a veces parece que se normalizou xa, pero bueno, que non sabes como atallalo, porque sei que houve moita xente implicada aquí, pero nunca se chegou a conseguir nada. Este ano mesmo na festa, na mesma noite, 3 lumes dentro do entorno do pobo, e cando non había medios, é dicir, plantaos en 3 puntos ao lado das casas. É moi preocupante, lóxicamente. Levan ardido moitas casas. Os montes por aquí cerquiña, que lle plantan por aquí. Outro día plantaronlle lume hai unha semana ou así, ou menos. Aquí, nunha casiña destas que está con porta e todo. Sabese quen poido ser? Supónse, pero como non se ve, ya que lle plantaron é desta veciña. Sí. Plantaron ya outra casa e pasou ya a veciña esta. Sí, pasou vos a vosa. Acudiron os veciños e entonces... Apagástelo rápido, pero os veciños, con caldeiros ou como? Sí. Se cheira. Este levan 3 intentos, polo menos que eu sepa. É dun irmão meu que tamén está fora. Aproveitan para hacer as palleiras e as casas nas que non vive ninguén. Claro. Pero iso tocou porque, claro, está a palleira e logo a casa é esta. Pero pasou a vosa casa. Sí, pasou, sí. Entrou por ali, por aquel burato, afetou. Imos entrar con cuidado, O tellado completamente ardido. Foi onde queimou iso para dentro da casa, claro. Entrou para dentro da casa. Sí, señor. Un sobrinho me chamou de que pasaba aquí e a axuda de veciños e todos eles, e bomberos, pois, cando chegamos aquí, pois xa estaba todo. Xa non vimos nin os bomberos, non vimos lume, non vimos nada. Compañeiros, estou un pouco sorprendido porque a pesar de que ese último lume foi esta semana, levan sufrindo lumes intencionados desde hai polo menos 8 anos. A ver que nos di Protección Civil. O último lume foi esta semana, non? Como tivestes que intervir aí? Chamáronos de emerxencias, salimos para ali 3 voluntarios, chegamos ali e cedemos a vivienda aledaña porque estaba o lume pasando hacia ela, chegaron os bombeiros, colaboramos un pouco para axudar a tirar mangueira. Son, claro, evidentemente intencionados, o que non vai arder é unha palleira onde non hai nin instalación eléctrica, nin onde non hai nada. Alguén, evidentemente que non está moi lexo, supoño, ou do pobo ou da zona.